En outubro de 2017, a comarca de Vigo viviu un dos episodios máis devastadores de incendios forestais na súa historia recente. Entre o 15 e o 16 de outubro, unha vaga de lume arrasou máis de 4.000 hectáreas de monte, poñendo en perigo non só a riqueza natural da zona, senón tamén a vida das persoas. As condicións meteorolóxicas extremas crearon o escenario perfecto para a propagación dos incendios. As chamas afectaron zonas como Chandebrito, Zamáns e Valadares, preto de núcleos habitados. A traxedia cobrouse a vida de 2 persoas en Nigrán e obrigou a evacuación de centos de veciños. En Vigo, o lume chegou ás portas da cidade e o fume espeso cubriu o ceo, xerando alarma e dificultades respiratorias para moitos veciños. A perda de biodiversidade foi incalculable. Montes enteiros quedaron reducidos a cinzas, destruindo hábitats de fauna e flora locais. A situación puxo en evidencia a necesidade de mellorar a xestión forestal, reducindo a presenza de eucaliptos nos montes e de reforzar as medidas de prevención de incendios. 7 anos despois voltamos ao epicentro da traxedia, os montes de Chandebrito. Os eucaliptos non só non desapareceron, senón que forman un bosque máis tupido. As árbores que morreron no incendio continúan no chan como materia seca, perfecta como combustible para os lumes. Aínda que hai zonas que se repoboaron con frondosas, a maior parte dos montes seguen na mesma precariedade que en 2017. Os eucaliptos contribúen a favorecer os incendios forestais en Galicia debido a unha combinación das súas características biolóxicas, ecolóxicas e a forma en que se xestionan os bosques onde predominan estas árbores. O eucalipto produce follas e cascas ricas en aceites esenciais, que son altamente inflamables. Estes aceites actúan como combustibles que favorecen a rápida propagación do lume cando hai condicións de calor e vento. Ademais, as follas secas e a casca despréndense facilmente, acumulándose no chan e creando unha gran cantidade de materia combustible. O eucalipto está adaptado para sobrevivir en ecosistemas afectados polo lume. Despois dun incendio, ten a capacidade de rebrotar rapidamente grazas aos seus lignotubérculos, estruturas subterráneas que almacenan nutrientes, o que lle dá unha vantaxe sobre outras especies autóctonas que tardan máis en recuperarse. Este ciclo perpetúa a presenza de eucaliptos, dificultando a recuperación da vexetación nativa que podería reducir o risco de incendios futuros. En Galicia, o eucalipto ocupa amplas extensións en monocultivo, moitas veces sen unha planificación forestal adecuada. Estes monocultivos, ao carecer de diversidade de especies, fan que o bosque sexa máis vulnerable aos incendios. A falta de mantemento e limpeza nos terreos forestais aumenta a acumulación de materia vexetal seca, que serve como combustible. Os monocultivos de eucaliptos alteran a estrutura do solo e reducen a humidade debido ao alto consumo de auga destas árbores. Isto crea condicións máis secas, que favorecen a inflamabilidade en épocas de calor. A súa expansión despraza outras especies autóctonas como os carballos ou castiñeiros, que ofrecen unha maior resistencia ao lume debido á súa menor inflamabilidade. A proliferación de eucaliptos en Galicia, en combinación coa falta de ordenación forestal e o cambio climático, converte esta especie nun factor que incrementa o risco e a intensidade dos incendios forestais. Promover a diversificación dos bosques e apostar polas especies autóctonas son medidas clave para reducir este perigo e favorecer ecosistemas máis resilientes.